Gracias. Bueno, volvemos atrás no tempo e imos agora con un tema que leva tantos anos como Luar na Lubre. É un tema que levamos tocando dende o ano 1988, que foi cando se formou o grupo, e que lle deu título ao noso primeiro traballo editado precisamente nese ano. Chámase O Son do Ar, e creo que aquí en Galicia non necesita ningún tipo de presentación. Para todos vos, O Son do Ar.